Por lo tanto, vos saludo tamén a aqueles que están en streaming escoitándonos. A primeira mostra de calidade alimentaria de Galicia tiña por obxecto, dende logo, por mor da COVID, tuvemos que eliminar algunha das actuacións que tiñamos previstas, pero tiña por obxecto ligar o que é a calidade da produción agrogandeira e do mar tamén a galega aos conceptos que tamén nos interesan. E, polo tanto, adicamos as tardes a tres cuestións que nos parecían moi importantes, que era Come Galicia, para expresar que toda esta produción agrogandeira de calidade logo se traduce nunha gastronomía que non temos aquí que explicitar a todos os que estamos, pero que é extraordinaria e que nos coloca a un nivel importantísimo. A segunda xornada, que foi a de onte, foi Come Saudable. Podería hoxe titularse igual, Rosaura, podría chamarse hoxe tamén Come Saudable, pero nos parecía que había que especificar o que era ese come saudable, non? Pero onte falamos de slow food, falamos da xente xoven, falamos dos comedores escolares e da importancia desa produción de proximidade, poder achegar tamén a eses comedores escolares e facer esa educación aos rapaces, non? E hoxe queremos falar de Come Atlántico, queremos falar de Dieta Atlántica e quero xa dende agora agradecer o extraordinario traballo que está facendo a Fundación de Dieta Atlántica precisamente neste eido, tanto coa Consellería do Mar como a Consellería do Medio Rural. É certo que por ahora parece que Dieta Atlántica vai máis cara ao mar, pero trataremos de arreglalo con ese cocido que vos debemos ao patronato e amosar tamén o potencial que ten o rural no que se refire á Dieta Atlántica. E precisamente, cando eu estaba preparando esta xornada, eu non vos vou hablar, evidentemente, de Dieta Atlántica, porque vai facer a xente que sabe, pero vos vou falar un pouco do que é a calidade alimentaria de Galicia e a mostra que temos aquí. Pero, cando estaba entrando na páxina web vendo pois todo o que se propón de recomendacións de Dieta Atlántica, abundancia de alimentos de temporada, alimentos procedentes de vexetais, abundante consumo de pescado e mariscos, consumo de leite e derivados lácteos, consumo de carne de cerdo, vacuno, caza e aves, consumo de viño en cantidades moderadas, nos cumprimos eso hoxe o mediodía, e, por suposto, aceite de oliva, pois claro, eso nos sitúa no que nós temos sempre en riba das nosas mesas e, polo tanto, non podemos obviar que eso é algo que temos que traballar con el. Pero outra noticia que a min tamén me parece moi interesante e relevante, que tamén o intuímos todos, é o que nos di que Galicia é a comunidade autónoma, a rexión con maior esperanza de vida de Europa, só por detrás dos xaponeses. Logo me poderás corrixir ti, Rosaura, pero estamos en 83,3 anos de media. Pois eso ten moito que ver co que vos vou explicar agora tamén, co que hai aquí detrás da Dieta Atlántica que nos leva precisamente ás nosas variedades e as nosas razas autóctonas. Pero, se me permitides, porque vos explique un pouco que isto que temos aquí hoxe, que é a primeira mostra de calidade alimentaria de Galicia e que hoxe debería ser un evento no que tuveramos stands de moitos produtores que estaban chamados, pero que por as dificultades que trouxo consigo o COVID, pois tuvemos que limitalo moito no que é a súa formación, a súa formulación. Pero quixemos, dende logo, poñer en riba da mesa unha serie de cuestións que nos parecen importantes na defensa do noso, na defensa da fortaleza que ten a calidade agroalimentaria galega. Nesta primeira mostra de calidade alimentaria, eu xa non vou intervir máis, pero estou tamén clausurando agora, despois xa vos deixarei a vos, aquí veu o presidente da Xunta a asumir tres compromisos importantes para a calidade agroalimentaria galega. En primeiro lugar, a necesidade, e tamén ten que ver con mar, ainda que chamemos agroalimentaria, ten que ver con os nosos produtos, non? A necesidade de xuntar esforzos na promoción da calidade agroalimentaria, na promoción do que é a orixe Galicia. E aí temos unha marca moi importante que a todos vos sona, e todos temos referencia, sobre todo os que temos xa unha certa idade, que é Galicia Calidade, e o que vamos a ter unha sección agroalimentaria dentro de Galicia Calidade, que vai ser Galicia Calidade Alimentaria. E aí vamos a recoller todos os produtos que reflicten a excelencia do agro e do mar galegos. 36 denominacións de orixe e indicacións geográficas protegidas, pero tamén a marca Pesca de Rías, que ven falar dunha pesca sostible e de cercanía, a ISP a denominación de orixe do Mexilón, Galega 100%, que é a marca coa que protexemos o leite extraordinario que facemos en Galicia, as razas autóctonas, unha delas é o cabalo galego, artesanía alimentaria que nos leva moitísimo a ese produto de cercanía, a ese produto de proximidade, e todo iso vai estar baixo unha marca de Galicia Calidade Alimentaria que nos dá moita forza de cara á promoción e de cara á protección da orixe galega.
A segunda cuestión que anunciou o presidente, que tampouco é menor, é unha campaña para apoiar todo isto, que é Galicia etiqueta calidade. Nos parecía importante amosar que nós temos orixe e que somos capaces, ademais, de acreditar ese orixe a través das nosas etiquetas, as das denominacións de orixe e indicacións xeográficas protegidas e o resto de marcas de garantía que temos. Seguro que veredes por aí algunha tamén de mar. E volvo a repetir, esta é unha campaña da Xunta, non é unha campaña da Consellería do Medio Rural, sino que entendemos que temos que ir todos xuntos cara a esa promoción. E a terceira cuestión importante que anunciou o presidente, que vos enseñarei agora na presentación, é unha marketplace para todos os produtores galegos, para todos aqueles, tanto grandes como pequenos, que poidan amosar os seus produtos. Verémoslo despois, o vídeo do marketplace, pero simplemente decirvos que o que pretendemos é que todos, e sobre todo aqueles que están ligados a este comercio de proximidade, a esta produción sostible, a esta produción san, teñan unha tenda aberta 365 días ao ano, 24 horas ao día. Isto todo se fixo nun sitio, como que estades hoxe aquí, isto é un picadero dos cabalos que hoxe nos preparamos para poder facer a mostra, pero é unha mostra tamén, Jacobo, de como se pode dar diferentes usos, pois o que temos aquí de instalacións, que son unhas instalacións extraordinarias. Esta fotografía sitúa no medio de dous elementos totalmente paradigmáticos o que é esta finca. Temos a Catedral de Santiago e o Pico Sacro, e no medio temos unha finca de casi que 100 hectáreas, que é o Pazo de Quián, que é unha finca xestionada pola Consellería do Medio Rural, que é onde estades hoxe aquí. Se vos fixades, o Pico Sacro está detrás, pero nós estamos traballando para chegar ao Pico Sacro e metelo dentro da finca, polas características que ten evidentemente esa localización, o que nos levaría a ter unha finca de 200 hectáreas. E aquí queremos reproducir nesta finca o que queremos que sexa o rural do futuro, cunha ordenación de usos agrícola, gandeiro e forestal e ao mesmo tempo tamén cunha reordenación de todas as edificacións que agora vos vou ensinar. Fixemos un concurso de ideas. Houve máis de 50 estudios de arquitectos que presentaron as súas opcións e finalmente ganou unha posición, un estudio que se chamaba o Proxecto Buxo e que ten como principal arquitecto aínda, que son varios arquitectos e un equipo, a César Portela. Por lo tanto, aquí se presentaron todos os arquitectos de prestixio galegos, nacionais e algún internacional competindo, e entre outros, porque lle gustaba moito o proxecto, pois ganou o proxecto de César Portela, que nos coloca nunha finca que, como digo, pretende reproducir en pequeno non probablemente o rural que hoxe temos, sino o rural que queremos que haxa en Galicia no futuro. Fixadevos que nós estamos situados... Bueno, non funciona o punto... Ah, sí, está aquí. Nós estamos situados aquí, que é no Pazo, ahora vos vou explicar, dixemos nesta parte de aquí, pero vamos a facer novas edificacións, que esta de aquí, e isto, que lle chamamos, isto sería, supoño que xa o intuíde, sería o Castro, este é a granxa, que vai ser a granxa modelo, e vos explicarei por que pretendemos que haxe aquí unha granxa modelo, este é o Pazo, coa recuperación de todos os xardíns, e isto lle chamamos o monasterio, e para nós é moi importante porque é onde hoxe temos a prácticamente 100 rapaces estudiando para ser logo os agricultores e gandeiros do futuro. E nos parecía que nesta finca deberíamos enseñar o rural do futuro e enseñarlo a aqueles que se están formando para ser os agricultores e gandeiros do futuro. Aquí, esta parte de aquí, lle chamamos o monasterio, lle chaman eles no proxecto. Bueno, me gustaría, en primer lugar, referirme á edificación que lle chamamos o Castro, que, se vos fixades, vai nunha parte da finca, un pouco por enriba, se chegachedes aquí e vichedes máis ou menos na parte de arriba, que hai como unha especie de meseta, aí colocamos o Castro, que é este edificio de aquí, que nos leva a un concepto no cual o que pretendemos é, traballando sempre con madeira galega, isto é unha exixencia que veredes en todas as fotografías, respetar o uso de materiais tamén autóctonos, buscamos un sitio no que calquera produtor, calquera do máis pequeno ao máis grande, poida ofertar os seus produtos a importadores, a distribuidores, a comercializadores, que cando nos veñan visitar aquí, poidan nun espazo tan cerca do aeropuerto de Santiago, da capital de Galicia, pois poida haber unha reproducción en pequeno de todo o que temos no rural galego. Ademais, será o sitio onde se fará esta mostra de calidad alimentaria, onde se farán todas as feiras gastronómicas que teñamos na Consellería de Medio Rural, na Consellería do Mar, ou todas aquelas pois que sexan de interés. Levará tamén un espazo gastronómico para pechar o ciclo, no sentido de que se poida tamén presumir de cociña galega, e levará unha pequena reproducción das principais industrias agroalimentarias. É dicir, leva zona de panadería, zona de bodega,
fábrica de conservas vexetais, leva unha pequena zona de envasado de mel. A idea é que os rapaces que están aquí estudiando e formándose de cara ao futuro poidan tamén ver cales son os negocios que poden desenvolver no agro galego cando eles decidan dedicarse precisamente á súa actividade. Leva tamén unha zona de oficinas, porque aí vai ser a sede da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, a sede dos grupos de desenvolvemento rural de Galicia e, en definitiva, a sede tamén de calidade alimentaria, de Galicia Calidade Alimentaria. Isto que vedes aquí, que nos colocaba alá arriba, aquí, vai ser a granxa do complexo. Nós aquí temos, por suposto, gandeiría, temos todas as razas autóctonas, pero o que pretendemos é dignificar tamén as instalacións desde un punto de vista estético. Ninguén dubida da capacidade que teñen os nosos gandeiros para facer leite de calidade, pero creemos que podemos incidir algo máis na paisaxe e no estético das nosas instalacións. E, polo tanto, queremos, na medida do posible, modelizar as granxas que queremos que se vayan poñendo no territorio. Bueno, este é un diseño. Evidentemente, cando o viron os gandeiros, e aquí pasan gandeiros de moito nivel, dixeron, conselleiro, eso non sirve para nada, e estamos dando voltas para que a estética coincida tamén coas funcionalidades, quero decir, para que se poida efectivamente traballar. Pero, bueno, aquí xa vos decía que arriba irían todas as industrias de transformación de toda a queixería, porque esta granxa levaría queixería, leva unha zona de lazareto e leva unha zona de transformación incluso, ligado todo o sector lácteo. Isto sería a distribución do pazo coa recuperación dos xardíns que levaban calquer pazo dos nosos. A idea é facer pois un xardín moi potente, cunha presencia importante tamén de auga. Vedes ali a lámina, olvidouseme decir antes, que esta finca ten un río que a circunda pola parte de abaixo, pero tamén ten dous afluentes dese río que pasan polo medio da finca, e a idea é facer embalses para poder aproveitar tamén o uso da auga, por suposto, con técnicas de sostibilidade medioambiental tamén. E nos levamos á última parte, que isto é o que chamamos o monasterio, e que é a edificación que se vai a dedicar aos rapaces. Quero vos poñer de relieve que aquí estudian 100 rapaces, pero que ademais durmen aquí tamén, teñen unha residencia. Entón, tratamos de facer unhas instalacións, unha construción, pois que prácticamente sexa como un pobo en pequeno. Leva, hoxe, nas edificacións que hai, iría todo recuberto en madera, pero leva tamén este tellado que permite convivir nese patio para que precisamente os rapaces poidan ter unha zona de desenvolvemento. E isto nos sitúa en o que é o que queremos aquí. E recordade que a parte máis importante desto, por riba das construcións, é precisamente a ordenación de todo o que temos aquí. O uso agrícola, gandeiro e forestal. Levará abaixo a parte de horta, de verán e de inverno, no medio irá o uso gandeiro con todas as razas autóctonas, e arriba irá o uso forestal, no que ten que convivir con toda a naturalidade, eucalipto, pino, frondosas e árboles de ribeira. Temos que orientar, ordenar o paisaxe, pero temos que darlle cabida a todo. E, por suposto, sempre detrás o pico sacro. Bueno, isto era un pouco o que vos decía, estamos hoxe aquí precisamente por eso, polo espello do rural. Eu, que son dunha familia de tendeiros tamén, de empresarios, na miña casa sempre se escoitou que o que ten tenda ten que ter escaparate tamén. Pois este ten que ser o escaparate do rural galego, e así, por suposto, vamos tratar de que sexa. E me gustaría tamén facervos unha referencia dentro de todo este traballo, Rosaura tamén, para que o teñamos claro en Dieta Atlántica, porque eu me vou facer unha pregunta, cando acabemos de todo isto. Queda moito por investigar. Queremos traballar tamén con Dieta Atlántica, coa Axencia Galega de Calidade Alimentaria, está aquí o director, para ser capaces de saber, e nos interesaría moito, desde o punto de vista da saúde, ata que punto o desenvolvemento de todas estas razas e das nosas variedades non incide, de feito, no ámbito da saúde tamén. E eu penso que hai moito por investigar tamén. Entón, vos quería facer esta referencia a razas autóctonas galegas, fundamentalmente vos soarán as de vacún, pero temos moitísimo traballo por desenvolver con razas que están prácticamente desaparecidas, como pode ser cabra ou ovella galega. Por porco celta, que sabedes que sona moito estes meses, e nos fixemos moito impulso con merca proximidade durante a pandemia, pero para que vos fagades unha idea, hoxe, todo o potencial do porco celta son 3.000 porcos ao ano. Son os canles que se están vendendo de porco celta. Por lo tanto, temos que facer moito desenvolvemento desto, e probablemente detrás de moitos destes produtos este a longevidade dos nosos avós, de por que vivían, porque igual non vivían en moi boas condicións económicas, pero, dende logo, comían produtos dunha extraordinaria calidade. E a mí me interesa especialmente esta parte de aquí. As razas autóctonas sí poden estar máis traballadas, pero aquí temos unha asignatura pendiente clarísima. Porque todo o que ven ligado á Dieta Atlántica ten que ver con isto, que gracias ao esforzo, non meu, sino da Consellería do Medio Rural, o temos conservado
na nosa finca de Mabegondo. Temos un barco de sermoplasma, aproveito aquí para decir que o ano que ven se vai facer un investimento xa moi grande para dignificar ese banco de sermoplasma, pero fixadevos, son algúns dos datos, temos moitas máis cousas ali, non? Pero temos máis de 500 variedades de viño autóctono, 320 variedades de cereais de inverno, 23 especies de produtos hortícolas, máis de 500 variedades, casi que 500 variedades froiteiras, e 2.300 entradas de 100 especies pratenses, é dicir, aquí hai pementos, tomates, hai leituga, hai todo o que é a horta de verán e de inverno de Galicia, que é un espectáculo que temos moi por desenvolver. Estámoslo falando moitas veces na Axencia Galega de Calidade Alimentaria, pero eu sempre lle digo algo, cando están así un pouco, isto é a Arca de Noé de Galicia, pero tamén lle digo moitas veces, lle digo, cuidado que aí pode haber un tomate que igual acaba co colesterol no mundo. Nadie mo pode negar, porque pode ser que este aí, porque hai moitas especies que non só desde o punto de vista gastronómico, sino que tamén desde o punto de vista probablemente incluso da súa aproveitamento para a saúde deberíamos de investigar moito máis, e eu vos animo, dende a parte da saúde, de poder facer esa investigación tamén. Dende logo, nós a vamos a impulsar. E este, non sei como enchufa aquí o vídeo, así simplemente, toulle sin máis. Isto era o que vos trasladaba antes, que dentro do que é o que anunciou o presidente, esta vai ser a marketplace, ou o marketplace que vamos a ter para todos os produtores galegos. Aquí, calquera produtor, do máis grande ao máis pequeno, vai poder acceder para vender os seus produtos. Como vos digo, unha tenda 365 días ao ano, 24 horas ao día. Pero a min o que máis me interesa que entendades todos é que isto non é unha tenda de produto, isto é unha tenda de experiencia. Porque disfrutar da orixe galega ten que ser disfrutar de experiencias. E aquí nos vai a dar, bueno, non se ve máis a reproducción, debe ser que está cargando, pero aquí nos vai a dar a posibilidade de, cando vayamos comprar un produto, e pensade vos como consumidores, os que estades aquí, e pensade que vos están falando de cualquier denominación, de cualquier comunidade autónoma, pero neste caso de Galicia. Aquí, cando vayades entrar e piquedes en viños, os que non coñezades, vades ter sempre un teléfono en WhatsApp que vos vai a poder informar de calquera dos viños que están aí porque están e cales son as súas características. Pero tamén vades ter acceso a vídeos dos produtores para poñerlle cara a eses produtores aos que lle estades comprando. E, ademais, vamos facer a centralización dende a Xunta de Galicia dos produtos para que, se pedides, por exemplo, un queixo, un viño e un mel, e vos animo, ademais, porque hoxe foi a entrega dos premios de queixo e de mel, e temos uns produtos aí tamén extraordinarios, veña todo xunto nunha caixa. Non se trata de que aparezcan un día, outro e outro máis alá, senón que vai vir todo xunto, xestionado a través do servicio que lle presta a Xunta de Galicia a todos os produtores. Repito que para nós era unha cuestión importante, tiñamos a idea de sacalo precisamente por mor da COVID, apuramos moito máis e pensamos que isto vai ser unha ferramenta moi boa para o desenvolvemento de toda esa produción de cercanía, de proximidade, ligada á artesanía alimentaria, que nos interesa moito tamén apoiar. Remato xa, penso, con este vídeo, que non sei se cargará, se mo mirades aí, porque este é o vídeo da campaña de Galicia Etiqueta Calidade. Etiquetas, habelas hailas, pero non todas son iguais. Se de algo sabemos, e moito en Galicia, é de comer e beber ben. Por iso etiquetamos experiencias con indicación xeográfica protexida, con denominacións de orixe para chuparse os dedos. Etiquetamos pratos e receitas únicas feitas coa frescura e artesanía do mar e da nosa terra. Con sobremesas infinitas, para nós e para todo o mundo. Etiquetamos agricultura ecolóxica, outra forma de facer as cousas. Etiquetamos artesanía alimentaria, proximidade, orgullo do que sabemos facer. E etiquétannos desexando repetir. Galicia Etiqueta Calidade. Xunta de Galicia. Bueno, sin máis, dou paso xa aos poñentes, dou por clasurada a primeira mostra de Calidade Alimentaria de Galicia e aproveito para invitarvos á segunda mostra de Calidade Alimentaria de Galicia, será o ano que ven a finais de setembro,
esperemos que a COVID nos deixe xa facela na súa plenitude, que podades disfrutar dela por completo e, por suposto, estades todos convidados o ano que ven. Moitas grazas. Hola, buenas. ¿Ahora mejor? Sí. Buenas tardes a todos y todas los que nos acompañáis aquí y los que estáis por videoconferencia. Me gustaría empezar agradeciendo a la Consellería de Medio Rural que nos haya dado la oportunidad de estar hoy aquí, por un lado, para promover un estilo de vida saludable y, por otro lado, para mostrar que en Galicia existen un montón de productos alimentarios, una gran variedad de productos alimentarios saludables que conforman la dieta atlántica. Galicia, tal y como nos comentaba nuestro consejero de Medio Rural hace un momentito, es la comunidad autónoma más envejecida de España y de Europa, con una esperanza de vida de 83 años. Por ello, tenemos que trabajar, tenemos que promover un estilo de vida saludable para que vivamos no solo más años, sino también mejor. No solo añadir años a la vida, sino también calidad a la vida. Y por eso, desde la Dirección Xeral de Saúde Pública, trabajamos para promover un envejecimiento activo y saludable que debe de ser promovido desde la infancia. ¿Cómo hacemos esto? Bueno, para poder llegar a la vejez en buen estado de salud, es importante ver cómo en Galicia tenemos todos esos ingredientes para poder tener un buen estilo de vida. Y como yo ya veis que hablo fatal, me he traído un microdocumental que hemos desarrollado en la Dirección Xeral de Saúde Pública con la colaboración de Sermán Bugallo, en el que personas que viven en nuestra comunidad autónoma y que son personas longevas con un muy buen estado de salud, nos cuentan cómo es su día a día y contrasta con la opinión de personas expertas. Este vídeo lo podéis encontrar en la web que tenemos para promocionar un estilo de vida saludable en las familias, que es www.vidasaludable@sergas.gal, y cuando queráis lo podemos ver. Gracias. Espero que os guste a todos. El envejecimiento activo es el proceso a lo largo de la vida para asegurar calidad de vida a medida en que envejecemos. El primer pilar es la salud. El segundo es aprendizaje a lo largo de la vida. El tercero es participación. Y el último es la seguridad, de tener la protección esencial para que tú puedas seguir viviendo. Cuanto más temprano empiezas, mejor, pero nunca es tarde demasiado. Galicia, con un porcentaje de personas mayores superior al 25%, es una de las comunidades autónomas más envejecidas de España, lo que quiere decir del mundo. Una de cada 4 personas tiene 65 o más años. Si intentamos responder por qué se produce el envejecimiento, evidentemente la respuesta es muy compleja, pero vamos a resumirlo, a simplificarlo en una única palabra. Y es, envejecemos porque nos oxidamos, así de simple. ¿Qué podemos hacer? Bueno, no vale eso de decir, si hubiera sabido que iba a vivir tantos años, me hubiera cuidado más. Tenemos que empezar a cuidarnos lo antes posible. Y para cuidarnos, nada mejor que seguir unos estilos de vida saludables.
De la misma manera que un trozo de metal expuesto a la intemperie se oxida, nosotros también nos oxidamos desde el momento en que nacemos. Pero ¿cuál es la buena noticia? Yo diría que excelente noticia, que de la misma manera que podemos proteger ese trozo de metal y evitar que se oxide con un tratamiento antioxidante, nosotros también podemos realizar tratamientos antioxidantes. ¿Qué podemos hacer para mantener unos estilos de vida saludables? Bueno, pues de entrada, la actividad física y mental, la alimentación adecuada y la participación social, evitando el aislamiento y la soledad. Fixen 87. Cumplo para o 10 de abril 94. O día 4 de setembro cumplo os 100 anos. O meu día a día é levantarme a mañán, desaunar, marchar coas ovellas por aí para baixo, levar unha gadaña ou unha ferramenta para cortar unhas silvas, limpiar unha beira e despois regreso para arriba a miña hora de comer e a hora de ir para baixo o resto do día de descanso. Es importante realizar actividad física a lo largo de todo el ciclo vital porque esto nos va a ayudar a llegar a la vejez en un mejor estado de salud, tanto físico como cognitivo o mental. No debemos olvidar, sin embargo, que nunca es tarde. Incluso aquellas personas que han sido sedentarias pueden empezar a notar los beneficios del ejercicio si lo realizan de forma regular. La Organización Mundial de la Salud recientemente ha publicado, ¿no?, las recomendaciones de práctica de actividad física en personas mayores. En estas recomendaciones nos dicen que practicar entre 150 a 300 minutos de actividad física moderada a la semana va a tener una influencia positiva en nuestra salud. Además, podremos sustituir esta práctica de actividad física moderada por una actividad física intensa, en la cual pues, con realizar 75 minutos a la semana sería suficiente. Hay que realizar ejercicio físico a nuestro propio ritmo. Otro aspecto importante es que la actividad que decidamos realizar debe gustarnos y resultarnos atractiva. Pues a mí me gustan más actividades en las que tengo que tener juego tipo pádel o tipo ping-pong, pues realmente debería empezar por esas actividades que es más fácil que yo las mantenga en el tiempo, ¿no? Que me gusta caminar, me gusta la naturaleza, pues voy a intentar buscar ese tipo de actividades. Una vez que tengo claro cuál es la actividad que me gusta, pues a partir de ahí puedo intentar modificar esa actividad para que cada vez sea un poquito más frecuente. Al comenzar a realizar ejercicio físico podemos tener pues, algunas molestias físicas, pero estas molestias físicas van a ir desapareciendo con la práctica regular del ejercicio físico. No debemos olvidar que los beneficios son no solamente a nivel físico, sino también a nivel mental, y que siempre es mejor realizar cualquier actividad física que mantenerse pasivo o no realizar ningún ejercicio físico. Intentar ir poco a poco aumentando el volumen y cuando ya alcanzo pues, bloques de ejercicio de al menos 10 minutos, aunque sea una recomendación muy general, pues intentar ir aumentando la intensidad. Un aspecto importante es que cuando hablamos de envejecimiento activo, ese concepto de activo no hace referencia solamente a la actividad física. El envejecimiento activo es algo más y depende de varios pilares, entre ellos el ejercicio físico, pero sin olvidar otros importantes como los aspectos nutricionales, la calidad de sueño y aspectos psicosociales de interacción con las otras personas y con el entorno. Todo ello forma lo que es el envejecimiento activo. Eu deporte fixen moito. Fun para Madrid de noviño, de 15 a 16 anos, e farteime de subir pedras nunha padiola para as obras. Se camiñaba, de que dar a nova. Yo voy a andar y no tengo problema, voy a andar donde sea. Eu como de todo. E as comidas de galegos son sempre patatas, que é o que máis se usa. E arroz. Comida así ordinaria de cada día. Pero non é fina. Carne se usa moito aquí. Carne de cordero. Ai, moito, ai. Como responsable de los programas de promoción de salud y prevención en nuestro centro de salud, lo que planteamos fue un estudio diagnóstico previo
que nos permitió conocer los factores de riesgo cardiovascular. En los resultados destacaban sobre todo sobrepeso más obesidad, hipertensión arterial y sedentarismo. Y a partir de ahí decidimos desarrollar un proyecto de promoción de salud cardiovascular, teniendo en cuenta estos aspectos, para lo cual diseñamos un proyecto de activación de la población y a su vez también un objetivo que no era muy frecuente el abordaje en España, que era la disminución de al menos un 1% del índice de masa corporal de la población global. Los profesionales caminábamos antes de iniciar nuestra jornada diaria, caminábamos con los pacientes todos los días. Conseguimos que el 78% de la población cumplimentase una serie de requisitos relacionados con la actividad física junto con una dieta. Y se nos ocurrió utilizar la dieta atlántica de la costa ártabra, a la cual denominamos dieta ártabra. Para llevar a cabo una alimentación saludable, lo que tenemos que consumir son sobre todo alimentos frescos y que predominen los de origen vegetal, es decir, hortalizas, verduras, frutas, cereales, sobre todo integrales, y además legumbres. Alimentos frescos que tengamos que cocinar en nuestra casa, utilizando técnicas culinarias saludables. Dentro de ellas se encuentra el hervido, los guisos, el horno, la plancha, es decir, sobre todo técnicas que utilizamos en Galicia de forma tradicional y que son, digamos, más saludables que lo que sería una fritura. Hay tanto problemas de malnutrición en las personas mayores por exceso, es decir, hay problemas de obesidad y esto va a impedir también lo que es la movilidad, como por defecto, es decir, déficit de ciertos nutrientes fundamentales para ellos, como son las proteínas, la fibra, el calcio, la vitamina D, vitamina B12, etcétera. Galicia es una comunidad eminentemente agraria, ganadera y pesquera. Esto significa que tenemos absolutamente todos los alimentos a nuestro alcance para poder llevar a cabo una alimentación saludable y sostenible, porque estos alimentos son de temporada y de proximidad. Mira como a tal, ainda hoxe temos polo para comer, unha tortilla grande. Eu como de todo. Non deixes de comer, porque a comida é o esencial, sabe? Como ben, durmo ben, e todo eso. Durmo ben, durmo. Yo creo que es lo que he mejorado. Mis 8 horitas. Dormimos o que queremos, porque agora non hai necesidade de se levantar cedo, e entón deitámonos cedo e levantas cando hai fama a mañán. Afortunadamente, el sueño está adquiriendo la importancia que realmente tiene, porque desde hace 2 décadas raramente se le daba importancia al sueño. Y eso es tan importante, como todo el mundo sabe, que incluso es el 25% de la vida. ¿Cuánto debemos dormir? Pues yo les digo a mis pacientes que debemos dormir lo que nos venga bien o lo que podamos, siempre y cuando al día siguiente estemos frescos y podamos hacer nuestra vida diaria normal. A lo largo de la vida uno ya es más rígido con sus horarios, entonces si los interrumpe es cuando suele dar problemas al día siguiente. Irritación, nerviosismo, pérdida de actividad, incluso pérdida de memoria. Por eso cuando no tenemos nada que hacer es importante decir, no, yo tengo sueño y me voy a la cama cuando tengo sueño, pero intentar levantarse siempre a la misma hora. Sempre nos levamos con todo os veciños e seguimos nos levando. Moi ben, moi ben, moi ben. Axudábamos uns aos outros moi ben, todo. Se miramos a vida do ser humano,
non hai pega sin mancha negra. E temos que ir considerando esas cousas uns dos outros. Del entorno en el que vivimos, la parte también social, ¿no? El tema de la comunidad en la que estamos es fundamental para tener un buen envejecimiento, ¿no? Yo creo que en Galicia tenemos una tendencia a relacionarnos mucho con nuestro entorno más cercano, más que la familia más nuclear. Hijos, marido, mujer, ¿no? Cuando estas estructuras se van perdiendo, cuando va habiendo pérdidas a nivel familiar, los vecinos tienen un rol fundamental también. Las amistades, pero los vecinos cobran otro papel. Entonces, tener en cuenta todo este tema, ¿no? Hacer una activación comunitaria, hacer una unión vecinal, yo creo que es fundamental. Ya tenemos mucho y sobre todo en zonas rurales ha existido siempre esos intercambios, ¿no? Pues que si en periodos de cultivos o esos intercambios informales que se producen cuando las personas salen al exterior del hogar buscando vinculación informal, ¿no? Pues con aquel que pasa o va a la de Manolo o a la de Manuela, ¿no? A tomar el café, no va a tomar el café, va a vincularse. Yo creo que es fundamental recordar que las penas, ¿no? Entre varios se dividen y las alegrías se multiplican, ¿no? Recomendo vos, primeiro, traballar hai que traballar. Eu traballei moito na vida onde estou aquí. Anímate, avisa a tus amigos, sal a caminar. Y dar un paseo de 1 hora, eso es importante, entre otras cosas, para tener una buena salud y buenos ciclos de sueño-vigilia. Segundo, non tomar borracheiras. Que el agua sea nuestra bebida de referencia, es decir, las bebidas alcohólicas no entran dentro de este patrón saludable. Terceiro, comer ben e alimentarse do que por faga falta. Eu como moi ben todo o que me poñen, que cuando aumento el sueño y cuando practico actividad física y cuando me alimento bien, normalmente ya suelo estar menos estresado. Tranquilidad, traballo, aquela tranquilidad que Dios me deu para loitar ca vida como tuve que loitar. El envejecimiento activo yo creo que no debe centrarse en un elemento. Entonces, en la medida que podamos cuidar todo este plano, envejeceremos de forma, pues en general, mejor. No, agora xa non hai máis que contar. Bueno, le voy a llevar la contraria, ahora sí que hay más que contar. Aquí habéis visto en este microdocumental que fue grabado a principios de este año, cómo en Galicia tenemos todos esos ingredientes para tener una vida sana y joven, porque nos decía ahorita que ser joven es toda persona que tiene mi edad o menos. Y dentro de estos ingredientes, uno de ellos es la dieta, y la dieta atlántica es el claro ejemplo de una dieta saludable. Y para ello, para contarnos sus virtudes y sus beneficios, tenemos con nosotros a Rosaura Leis. Rosaura, permitidme que lea porque tiene un currículum impresionante. Rosaura es profesora titular de Pediatría de la Facultad de Medicina de la Universidad de Santiago de Compostela y es coordinadora del área de consultas externas y de la unidad de gastroenterología y nutrición del Servicio de Pediatría del área sanitaria de Santiago. Dirige el Grupo de Investigación Nutrición Pediátrica del Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago y desde hace muchos años colabora con la Dirección Xeral de Saúde Pública, asesorándonos tanto en alimentación saludable como en nutrición. Y la verdad quiero agradecérselo públicamente hoy. Además, en su amplia trayectoria profesional ha dirigido y coordinado varios másteres universitarios y ha presidido varias sociedades científicas, algunas tan importantes como la Fundación Española de Nutrición.
Ha desarrollado numerosos proyectos y convenios de investigación y dirigido tesis doctorales, tesinas, trabajos fin de grado, trabajos de máster, lo que le ha llevado a una autoría de 63 libros internacionales, 146 nacionales y más de 200 artículos científicos. Y además de todo lo que ya os he contado, el motivo por el que nos acompaña hoy es porque Rosaura es la presidenta del Comité Científico de Dieta Atlántica y pues, nos va a hablar de esta dieta. Cuando quiera, Rosaura, muchas gracias. Bueno, buenas tardes a todos. Yo, en primer lugar, quiero agradecer, Quiero agradecer a la Xunta de Galicia, quiero agradecer al conselleiro de Rural, a la conselleira de Pesca, que tamén forma parte desta mostra de calidade, primeiro por invitarme a estar aquí, por contar con la dieta atlántica para estar aquí en Come Atlántico, que me parece un lema precioso. Pero, sobre todo, agradecer al conselleiro rural la ilusión, Me salía una sonrisa a medida que él hablaba, que hablaba con tanta pasión, con unos proyectos que yo creo que son maravillosos y que es el camino por el que debemos seguir. Pero a continuación salió Salud Pública y nos puso este vídeo preciosísimo, donde, si me permitís que lo diga, lo más bonito era lo que decían nuestros abuelos, porque era nuestra tierra. Y, señor consellero, permíteme que copie alguna de las frases que dijiste que me gustó, porque era honoso. Porque cando falaban os avós, estaban falando desde a nosa casa, estaban falando como nos contan todos os días. Estaban marcando o camiño polo que chegamos aquí. E vou a seguir copiando frases do señor conselleiro, sobre todo cando decía comprar experiencias, porque eso é fundamental. Eso é fundamental, non vendemos produtos, vendemos experiencias, vendemos que recordar a nosa terra, a nosa casa, o noso fogar, o que comíamos, non? Bueno, pois, eu vou a falar moi brevemente, e se non paradesme, porque, repito, estou emocionada porque gustoume moitísimo a presentación hasta ahora. Dieta Atlántica, saúde e sostenibilidade do neno anciá. E que é a dieta atlántica? Pois é a nosa. Cada vez que, un pouco en ese querer a veces enfrentar conceptos que non hai por qué. Temos a fortuna de ter un país con dous mares, o Mediterráneo e o Atlántico, con dúas dietas boísimas, saudables, que son modelo para todo o mundo. E que é iso da dieta atlántica? Pois é a nosa, como decía o señor conselleiro, que é iso? O noso. É a dieta dos milenios. É a dieta que comeza na cultura castrense, que continúa co Imperio Romano, co Camino de Santiago, cos monasterios benedictinos, ca nobleza galega e os seus castillos e pazos, co descubrimento da América e todos os produtos, alimentos que traen dai, e que a emigración galega a América, en donde aquí, nesta lareira donde despois facemos as filloas de pedra, nunha casa todavía queda ali nun... Deixa aí que logo cando poñemos a pedra para as filloas, pois nesta lareira que é o centro neurálxico da vida familiar. Aí desenrólase a dieta atlántica. Pero a dieta atlántica foi variando ao cabo dos anos. En estes estudios, sobre todo do profesor Gregorio Varela e Olga Moreiras, que, como sabedes, son da zona de Betanzos e da Coruña, catedráticos en Madrid, pero galegos hasta o final, e que fixeron moitísimos estudios de alimentación na nosa comunidade. Bueno, que pasaba no 64, no 80 e no 2007? Pois, como podedes ver, curiosamente, a cantidad de enerxía que tomábamos era moi superior no 64 que o 2007. Sin embargo, eu vou vos a contar a gran problema da obesidade. No vídeo tamén o decían. O grave problema da obesidade que temos en Galicia e en os outros países. Sin embargo, a cantidad de enerxía é menor. Pero hai outros factores que implican a obesidade. E por outra parte, por outra banda, o que cambiou foi o porcentaxe de calorías que supoñen os distintos macronutrientes na dieta. E, curiosamente, no 64, que estábamos aí intentando sair adiante, axustábamos moitísimos máis ao que son as recomendacións nutricionais que no momento actual.
Os carbohidratos, os hidratos de carbono, aportaban ao rededor do 60% do valor calórico total da dieta, que é o que hoxe as sociedades científicas recomendan. No momento actual, ao rededor do 46%. Baixaron. Sin embargo, as grasas, que aquí no 2007 poñemos 31 é superior, estamos cerca do 40%. É dicir, o que deixamos de aportar en forma de hidratos de carbono, isto como é como unha tarta que se divide, se reducimos unha parte aumenta a outra. E o que aumentou sobre todo foron as grasas, sobre todo as grasas saturadas e as trans, as grasas malas e as proteínas. Bueno, evidentemente, estes cambios na alimentación, na dieta atlántica, supuxo un avance, supuxo unha mellora. Eu contaba onte noutra charla que cando o profesor Grande Cobián veu a España, alguén lle dixo que os galegos eran baixiños, con bigote e con boina. El contestou que, bueno, o bigote seguramente naquel momento era pois un pouco seguindo o caudillo, que era o que gobernaba o noso país, a boina porque seguramente lle gustaba, pero desde logo a talla era unha cuestión de proteínas. E parece que o puxo en evidencia porque aunque eu agora xa nas clases os alumnos teñolle que explicar o que é a mili e o que son os reclutas, pois aquí moitos de nós recordaremos o que eran os reclutas, e cando o profesor Tojo, meu maestro, que fallecido recentemente, fui seguindo a talla dos reclutas galegos, pois mirade, desde o 30 hasta o 60 era prácticamente igual, pero a partir de aquí, cos cambios a alimentación, empezando a aportar alimentación, sufrimos un secular tren da talla, chegando a cifras similares ás dos países europeos. Por tanto, unha mellora na alimentación que supón unha mellora na talla, pero tamén é certo que a mortalidade cardiovascular aumentou. Aínda así, en Galicia, cando falamos de cardiopatía isquémica, pois temos cifras máis baixas que en outros países europeos. En enfermedade cerebrovascular, en varóns, estamos en cifras máis baixas. Eso todavía é mellor cando falamos das mulleres. Como podedes ver, en canto a cardiopatía isquémica en mulleres, as cifras son baixísimas. En Galicia, incluso, na enfermedade cardiovascular, que tamén ten que ver con factores relacionados ca alimentación, son cifras moito máis baixas que en outras zonas de España, como poden ser zonas da vertiente mediterránea. Bueno, pero temos un problema importante, a gra pandemia. Parece que se ahora mismo falamos de pandemia, pensamos na COVID. Pero ademais da COVID, a pandemia é a obesidade, o sobrepeso e a obesidade, que cada vez se inicia a edades máis tempranas, que afecta a todas as idades, que afecta a todos os grupos sociales e que afecta a todos os países. E que, curiosamente, nestes momentos, as últimas cifras poñen en manifiesto que en Europa a prevalencia de obesidade infantil é moi superior nos países do sur de Europa que do norte. Como é posible isto? Como é posible se no sur de Europa temos os estilos de vida saudables? Pois probablemente é posible porque estamos perdendo a adherencia aos estilos de vida saudables. E porque nestes momentos a obesidade é unha das maiores discriminacións sociais. Cando queremos ver altas prevalencias de obesidade, encontrámolas nos medios socioculturales e económicos máis baixos. Probablemente por eso empezan no norte de Europa a tener cifras máis baixas que nós. En calquer caso, recordar que a obesidade neste momento é o trastorno nutricional e metabólico máis prevalente na idade pediátrica e que no estudio aladino do Ministerio do ano 19 en nenos de 6 a 9 anos vemos que alrededor do 40% dos nenos teñen sobrepeso e obesidade. Estamos falando de 1 de cada 2, prácticamente. Na idade adulta, as cifras son moi superiores. Isto é moi importante porque a obesidade, aí non tiñan razón os nosos avós. Mira, doutora, deixo estar, porque se ten unha voltiña, deixe que come, porque igual logo ten unha voltiña. A grasa corporal non é por si temos unha voltiña. A grasa corporal é metabólicamente activa e actúa sobre todo dos aparatos, órganos e sistemas. E xa desde a idade pediátrica supón importantes riscos. Bueno, e que pasou en Galicia? A ver se lle din ben. Que pasou en Galicia? Pois mirade, en Galicia,
Cando vemos desde o ano 79 ao 2006, pero podemos poñer o 2020, vemos, estas son as curvas de percentiles. Sabedes que cando levamos os nenos ao pediatra, o primeiro que fai o pediatra é pesalo, tallalo e colocalo nunhas curvas de normalidade. Por estes son os percentiles desde os máis baixiño hasta o 99, pois do ano 79, en roxo do ano 91, en azul 2001, en verde 2006. E mirade, todos os percentiles foron aumentando. Bueno, vou a parar un segundiño porque dixeronme que anunciar. Entón vou a anunciar. Aproveitando que vou a empezar a falar dos nosos produtos, vades a poder degustar produtos galegos de calidade, produtos que están na nosa dieta atlántica, que entendo que crema de grelos, salpicón de marisco e mexilón con espuma de escabeche. E todo iso maridado con un vino blanco que temos que tomar, como sabedes, con moderación acompañado das comidas. Bueno, dicindo isto, comentaros que aumentaron os percentiles desde os máis baixiños, pero sobre todo observade que a partir do percentil 75 aumentaron moitísimo máis. Isto significa que cada vez temos máis obesidade, pero que ademais os nenos obesos teñen cada vez máis grasa corporal, por tanto, máis complicacións asociadas. E outro punto que eu creo que hai que destacar primeiro, mirade, como media de peso nunha nena de 12 anos, como exemplo, unha nena de 12 anos do ano, estou aquí perdida, do ano 79, pesaba 7 kilos menos que unha nena da mesma idade no ano 2001. 7 kilos. Diríasme, bueno, tamén son máis altas, sí, uns 4 centímetros, pero aumentou moito máis o peso que a talla. Iso fai que o índice de masa corporal, que é un indicador da adiposidade, aumentara ao rededor de 2 puntos. Eso supón moitísimo risco para a saúde. Pero, ademais, mirad aquí, en rosa, é unha nena do 2005 en negro do 91, e outra cousa que aumentou é a circunferencia de cintura, pero casi 5 centímetros. Como sabedes, a circunferencia de cintura é un bo indicador de risco de grasa visceral e de risco cardiovascular. Bueno, non me vou a parar aquí, pero estas son todas as complicaciones que temos xa na obesidade desde a idade pediátrica. Todos os órganos aparatos, o colesterol alto, a tensión alta, pubertades máis precoces e, por tanto, tallas máis baixas, diabetes tipo 2. Fais poucos anos, cando un neno viña a pediatría, dicemos, ten unha diabetes. Se alguén preguntaba 1 ou 2, decíamos, este non sabe pediatría, o neno ten diabetes 1. Hoxe temos un aumento da prevalencia de diabetes tipo 2 directamente unida ca obesidade. Pero eu destacaría dúas cousas. Primeiro, psicosocial. O neno caracterízase porque é un organismo en crecimento e desenrolo. E o conselleiro tamén facía unha cosa moi bonita, que era decir como tiñamos que enseñar, en onde tiñan que estar os rapaces aprendendo. Temos que desenrolar tamén. O neno galego ten que ter un desenvolvemento bo. Os nenos con obesidade teñen máis fracaso escolar, teñen máis depresión, teñen máis ideación e tentativa de suicidio. E, ademais, para contarlles a vos os pais, os nenos con obesidade non están mellor nutridos. Os nenos con obesidade teñen máis risco de déficit de nutrientes, fundamentalmente de ferro, fundamentalmente de calcio. Por que? Porque comen mal, porque toman moita enerxía e, sobre todo, non a gastan, e, ademais, non toman alimentos ricos en nutrientes, entre outros, a vitamina D. A vitamina D, poucas veces conseguimos vitamina D a través, non poucas veces, digamos, non é fácil cubrir todos os requerimentos de vitamina D a través da dieta. A vitamina D prodúcese na pel ca acción da radiación ultravioleta. En Galicia estamos a 43 grados latitud norte, co cual, aínda cando fai sol no inverno, a angulación dos rayos non axuda a formación de vitamina D. Somos unha zona de risco de déficit de vitamina D. Pero agora os niveles de hipovitaminosis son moito máis altos. E se vemos o Caribe, ali non hai dúbida de que hai sol. Sin embargo, a hipovitaminosis D é unha pandemia. Por qué? Porque a grasa corporal atrapa a vitamina D. E as prevalencias de grasa corporal, de obesidade, de adiposidade no Caribe son tamén moi altas. Bueno, o síndrome metabólico, que o noso grupo describiu non fai pouco nunha publicación de alto índice de impacto, está presente xa en nenos prepúberes.
Bueno, e que caracteriza a vitamina D? Xa non me atrevo porque xa o contou o conselleiro de maravilla. Son alimentos de tempada, son alimentos locales, son alimentos frescos, mínimamente procesados. Son alimentos que proceden das plantas, vegetales, froitas, pataca, pan e grano, pero permitídeme, non a baguette, esa que compramos e que dentro de media hora xa queda que se dobla e non o noso pan. O noso pan de fariña con fibra, as castañas, as noces, as leguminosas, abundante consumo de peixe, mariscos, moluscos e crustáceos, tanto frescos como conxelados e conservas, consumo de lácteos, en especial de queixo, consumo de carne, de cerdo, de vacuno e de caza. E aquí vou a facer despois un pequeno hincapié, porque non fai tanto estaban nos medios de comunicación denostando a carne roxa. A nosa carne non ten as características nutricionais de a carne roxa que dicen os medios de comunicación. A nosa terneira galega ten outra composición nutricional. Consumo moderado de vino normalmente nas comidas, uso de aceite de oliva paliñado e cociñado. Recentemente no Congreso da Sociedade Española de Estudios de Obesidade en Málaga invitaronos a falar de dieta atlántica. E cando falei do aceite de oliva, dixen aquilo de temos a cidade olívica en Vigo. Temos a cidade olívica en Galicia, pois será por algo. Non estaremos nos inventando que aquí consumimos aceite de oliva. Preparacións culinarias, contaba no precioso vídeo da Dirección Xeral de Saúde Pública, máis vapor, máis cocción, máis forno, máis plancha, máis guisado e menos fritura. Que pasa co peixe? Pois o peixe é moito máis que ácidos graxos poliinsaturados. É certo que os omega 3 son fundamentais para a nosa saúde, son fundamentais frente á oxidación que contaban nese envellecemento saudable, a necesidade de frear esa oxidación. Pero o peixe, ademais, é unha fonte importante de energía, de proteínas de elevada calidad, de vitaminas e de minerales. E que sabemos do peixe? Bueno, pois sabemos que hai evidencia convincente de que o consumo de peixe mellora o neurodesenrolo dos lactantes e dos nenos de corta idade. Cando o peixe se consume antes, durante o embarazo e incluso durante a infancia. É dicir, xa o feto, cando a nai ten unha boa alimentación e toma os ácidos graxos necesarios poliinsaturados, hai un bo desenrolo do neno, do feto. Hai unha evidencia probable a posible de que o consumo de peixe disminuye o risco de ictus, de depresión e de determinados tipos de cáncer e reduce o risco de morte cardíaca por infarto. Por tanto, unha dieta saudável que incluye peixe va asociado a unha mellora das nosas defensas e ao mellor risco de enfermedade. Neste momento de pandemia COVID, unha boa alimentación vai axudarnos a pelexar, polo menos, a un mellor pronóstico frente á enfermedade. Os beneficios atribuíbles do peixe reflejan a suma de beneficios e riscos de todos os seus constituintes, máis que dun específico. Como vou a falar tamén, igual pasa ca dieta atlántica. Os efectos bons para a saúde non van a ser específicos dun alimento, senón do conxunto, eu diría máis, non da dieta atlántica, senón do patrón, do estilo de vida atlántico. Alimentación, actividade física, forma de relacionarse, o que se expresaba moi ben a través do vídeo. Con respecto ao peixe, consumimos moito máis peixe nas comunidades autónomas do Atlántico que nas do Mediterráneo. Que pasa cos nenos? Pois cos nenos de 1 a 3 anos en estudios como o estudio Al-Salman, onde se evalúa a dieta destes nenos, pois mirade, máis do 50% dos nenos non consume 2 racións de peixe a semana. Máis do 90% non cubre as inxestas recomendadas de vitamina D. Máis de 1 de cada 4 non cubre a inxesta recomendada de ferro. Sin embargo, as proteínas, en términos xenerais, exceden. É dicir, todos os nenos cubren a inxesta proteica. Bueno, e que pasa cas grasas? Estos son resultados do estudio SNUPI, o estudio máis recente en población infantil, vai desde os nenos de 1 ano a 10 anos.
Estúdiase a súa frecuencia de consumo de alimentos, a actividade física que fai, e por primeira vez compáranse nenos que consumen leite normal con nenos que consumen leites fortificadas, leites adaptadas. E vemos que a ingesta de grasa total é moi alta, por encima da recomendada, sobre todo de grasa saturada, pero as grasas poliinsaturadas son deficitarias. Cumplen máis as recomendaciones, aínda sendo deficitarias, aqueles nenos que consumen fórmulas adaptadas, fórmulas enriquecidas, de tal xeito que cando falamos do docosa hexanoico, deste ácido graso poliinsaturado tan importante para o desenrolo cerebral e da retina, consumen hasta 4,5 veces máis que os nenos que toman o leite normal. E cando comparamos a población xeral infantil cos que toman leites enriquecidas, pois a xeral infantil, as fontes de omega 3 son o peixe, carnes e logo lácteos. Sin embargo, cando toman leites enriquecidas, primeiro son as leites, logo o peixe e logo as carnes. Bueno, isto estaría moi ben se os nenos consumeran a cantidad de peixe que deberían consumir, pero non o fan, por iso están en déficit destes nutrientes. En calquer caso, recomendamos de 2 a 3 raciones de peixe a semana ao largo de toda a vida, incluso durante o embarazo e a lactancia. A pregunta que podía salir do público é, bueno, pero que problema é se agora o peixe está contaminado? Que pasa co metilmercurio? Que pasa con todo isto que está nas redes? Bueno, primeiro xa contestar que son moitos máis os beneficios do consumo de peixe que os perjuicios, aínda que estivese contaminado. Segundo, que os que están máis contaminados son os peixes de longa vida, os peixes de tamaño grande e os peixes depredadores, que non son precisamente os peixes da nosa ría. En calquera caso, aínda nestes casos, hai unhas recomendacións internacionais de non consumir máis de unha cantidade ao longo da semana, sobre todo en población de risco, como poden ser os nenos pequenos ou as mulleres embarazadas. Pero, repito, non é o caso do noso peixe, non? E que pasa con carne e con ovo? Pois nas comunidades do Atlántico consumimos moitos máis ovos que nas comunidades do Mediterráneo, e na carne, sobre todo, o vacuno, a terneira e o cerdo é superior, mentres que a carne transformada e a polo está por debaixo. Eu decía antes que a nosa terneira galega tiña unha composición nutricional distinta. Bueno, as nosas vacas alimentanse exclusivamente de leite materna e de pastos. Son sacrificadas entre os 7 ou 9 meses, comparadas cas de cebamiento. Estas teñen na súa composición maior concentración de ácidos grasos omega 3, maior concentración do ácido linoleico conjugado cun ácido graso trans que, sin embargo, parece que ten efectos beneficiosos para a saúde, ten unha boa ratio grasa insaturada saturada e unha mellor ratio grasa poliinsaturada omega 6, omega 3. Por tanto, a nosa carne é unha carne que non se axusta ao perfil nutricional de que chamamos as carnes roxas máis transformadas. Por outra parte, temos a recomendación de debemos inxerir ao menos 5 racións, 3 de fruta e 2 de verdura a semana. E, ademais, debemos tomar os 5 colores da vida, o roxo, o amarillo laranxa, o verde, o azul violeta e o blanco. Por qué? Bueno, porque a froita e as verduras, ademais de aportar nutrientes, vitaminas, minerales, aportan o que chamamos componentes funcionais. Os componentes funcionais son sustancias que teñen propiedades específicas na nosa saúde, frente ao colesterol, mellorando a tensión, mellorando a resistencia a insulina, etc. Para cubrir todo o abanico de unha parte importante do abanico de componentes funcionais, debemos escoller dos 5 colores da vida. Bueno, que pasa cas hortalizas? Pois é certo que as hortalizas teñen un consumo maior no Mediterráneo que no Atlántico, pero según en que? Nas coles, nas xudías verdes, nos nosos grelos, o consumo moi superior no Atlántico que no Mediterráneo. E, sin embargo, nas froitas, que decía tamén antes o conselleiro, pois as laranxas serán de Valencia, pero o consumo é moito máis alto no Océano Atlántico que no Mediterráneo. A mazán
os plátanos, as peras, as mandarinas, soamente o melón e a sandía son superados polas comunidades do Mediterráneo. Que falta co leite, o queixo, o yogur? Desde fai, eu creo que foi o 2020, agora co Covid xa teño que pensar antes ou despois da pandemia, pero eu creo que foi o primeiro no ano 16, o segundo no 18, con un proxecto europeo para promocionar o consumo dos lácteos, porque outro problema que temos é que nas redes sociales hai determinados produtos que empezan a estar denostados. Eso conduce, eu quero decir aquí, que antes de hacer ninguna restricción na nosa dieta debemos ter o diagnóstico e asesoramiento por un profesional. Porque quitar un alimento da nosa dieta non é quitar ese alimento, é cambiar o patrón alimentario. Eso pode ter importantes repercusións para a nosa saúde e importantes repercusións en canto ao déficit de nutrientes. Os lácteos son un nutriente, un alimento fundamental como aporte de calcio, pero non solamente de calcio, sino de proteínas de alto valor biolóxico, de ácido linoleico conxugado, que parece que é bo tamén para o control do colesterol e a tensión. Tivemos unha publicación dentro deste grupo de promoción do consumo de lácteos en Advanced Nutrition con unha revista de alto impacto con todos os beneficios, a evidencia científica que hai, en outras todavía con estudios a favor pero sin evidencia suficiente dos efectos sobre o consumo de lácteos e a saúde. Bueno, e que pasa cos consumo de lácteos en Galicia? Pois o consumo de leite é moi superior nas comunidades atlánticas que nas comunidades mediterráneas. E a do leite enteira é moi alto. E por que este é importante tamén? Bueno, porque sabedes que tamén hasta hace relativamente pouco, enseguida os médicos retirábamos a enteira e decíamos vai tomando a desnatada. Oxe, xa non o temos tan claro. Unha cousa é que queramos controlar a enerxía, que se un quera adelgazar, bueno, pois vai quitando un pouquiño a grasa de leite, pero con respecto á saúde metabólica, cada vez hai máis estudios que a grasa da leite non é unha grasa non cardiosaudable. Evidentemente, falta máis estudios, pero un pouco vou vos indicando por onde van. O aceite de oliva, que os decía que tiñamos a ciudad olívica en Galicia, pois o aceite de oliva aporta ácidos grasos monoinsaturados, o oleico, vitaminas, antioxidantes e moitos componentes funcionais. E teñen beneficios para o perfil lipídico e beneficios frente á oxidación, como decían antes, no envellecemento saudable, e beneficios sensibilidade á insulina na presión arterial. O consumo de aceite de oliva é superior nas comunidades do Atlántico frente ás comunidades do Mediterráneo. E a auga. Tamén no vídeo decíase, a auga principal bebida. A auga é a principal bebida. En Galicia temos importantes augas mineromedicinais e a auga pois sirve para transportar os nutrientes, se sirve para as nosas reaccións metabólicas, se sirven para luchar contra esa oxidación, se sirve para eliminar os desechos e veise que unha boa inxesta ten evidencia científica suficiente frente a urolitiasis, colilitiasis, o estreñimento, que é outra gran enfermedade, outra das enfermedades non transmisibles, enfermedades degenerativas do adulto con alta incidencia no momento actual, frente ao glaucoma, ao infarto cerebral, tromboembolismo venoso, por tanto, unha adecuada inxesta, unha boa hidratación, unha adecuada inxesta de auga é importante. E o viño. Pois o viño, ademais do resveratrol do viño tinto, o viño ten outros polifenoles que poseen importantes beneficios para a saúde. Ten acción cardioprotectora, antiinflamatoria, antioxidante, antineurodegenerativa, antiaterogénica e, ademais, inductora de expresión de xenes de longevidade. O consumo de viño, cas comidas con moderación, pode ter efectos beneficiosos para a saúde. Pero, unha vez máis, quero tomar as palabras do conselleiro para decir de moitas cousas todavía temos que seguir estudiando. De moitas cousas hai estudios, sabemos cousas, pero cando vamos a buscar a evidencia suficiente non hai para, desde o punto de vista científico, decir hai evidencia suficiente. Eso a veces é utilizado por algúns para decir xa din eles que non vale. Non. Decir que non hai evidencia suficiente non é decir que non vale, nin decir que vale. É que pode haber estudios a favor, pero ainda non temos evidencia suficiente. Temos que seguir estudiando.
Bueno, eu xa casi para terminar quería contarvos que hai varias publicaciones deste momento en revistas importantes, en revistas científicas de impacto sobre o papel sobre a saúde da dieta atlántica. Un son dun grupo de norte do Portugal en donde estudian a dieta atlántica do sur de Europa, que din que a dieta tradicional de España, do norte de Portugal, é unha rexión no noroeste de España e se evalúa a adherencia a 9 componentes: o peixe, o bacallau, a carne roxa, os produtos do cerdo, os produtos lácteos, as legumes, as verduras, a sopa de verduras, o caldo verde, as patacas, pan de grano entero e viño. Encontran que a adhesión a esta dieta se asocia con unha menor probabilidade de infarto agudo de miocardio. E que, ademais, en estas persoas que consumen esta dieta teñen menor concentración de marcadores de inflamación, de marcadores do perfil lipídico, como son os triglicéridos, unha menor resistencia a insulina, unha menor presión arterial sistólica. E tamén di o estudio que probablemente non todos os alimentos que compoñen esta dieta atlántica do sur de Europa podan contribuir á baixa mortalidade coronaria. Probablemente non todos, pero o conxunto da dieta fan que cando estudiamos estes individuos vemos que o risco é menor. Este outro dato onde, como vedes, é a caída do riesgo. A medida que hai unha caída da adherencia á dieta atlántica, hai un maior risco de determinadas enfermedades. En este estudio, que está publicado no 2021, sí que ven como os produtos lácteos, as legumes, as patacas, o pan entero ten unha relación significativa co menor risco cardiovascular. Nós en Galicia, na Estrada, aquí ao lado, eu quería que o Consello son da Estrada, eu quería que o Conselleiro poñía o pico sacro, decía aí un pouquiño a dereita, que poña o Concello da Estrada. Pois aí a Estrada fixemos un estudio, un ensayo clínico con dieta atlántica. Foi unha intervención comunitaria desde o centro de saúde, ca implicación da medicina de atención primaria, que é fundamental, que é a que está próxima ao individuo, próxima ás familias. E o que fixemos foi aleatorizamos as familias, unhas fixemos a intervención, outras non, e nos da intervención dimoslle produtos lácteos, dimoslle conservas tanto de verdura como conservas de peixe, dimos aceite de oliva e queixo, creo que non me queda nada, e viño. E evaluamos, interveñemos durante 6 meses, e fixemos un libro de recetas para explicarle como podían utilizar estos produtos, dimoslle clases, tanto unha intervención nutricional desde o centro de saúde con nutricionistas, dietistas, xente de profesionais de actividade física. O Concello da Estrada tamén axudou, algún centro da Estrada permiteu que déramos unhas clases de gastronomía, de cociña ás familias que participaban. Os resultados, temos xa 4 publicaciones deste estudio en revistas de impacto, e o que se ve é que a intervención pode ser útil para mellorar a adiposidade, é dicir, vimos unha reducción da adiposidade e dos niveles de colesterol total. Pero a dieta atlántica non é só saudable para o individuo, a dieta atlántica é sostible para o medio ambiente. Neste sentido, o grupo de Comersino Feijóo na Universidade de Santiago está traballando e recentemente publicou que papel tiña a dieta atlántica en relación con outras dietas con respecto á sostenibilidade medioambiental. E como podedes ver, é unha das máis baixas en canto á pegada de carbono e canto á pegada hídrica. E cando vemos os resultados en canto á pegada de carbono, nunha dieta atlántica tradicional deberíamos contar con o 60% debería vir
dos cereais, das froitas e da verdura, 22% do lácteo, 3% da carne e 3% do peixe. Cando vamos a ver o que isto supón en huella de carbono, pois as verduras supoñen o 25% da huella de carbono, os lácteos o 31%, a carne o 23% e o peixe ao rededor do 13%. Si vamos a huella hídrica, pois tamén vemos que a huella hídrica o 26% supón as verduras, o 29% os lácteos, o 21% a carne e o 1% o peixe, sobre todo a huella hídrica cando falamos de peixe de acuicultura, porque é o que se consume na produción dos pensos. Destacar, a dieta atlántica é saudable para o individuo, é saudable con unha baixísima pegada de carbono e pegada hídrica para o medio ambiente. Sobre todo porque na distribución tamén consumimos pouco, non por este produto de temporada. O problema que temos é que fai anos que a FAO dixo que a dieta mediterránea abandonouse ou estáse abandonando orillas do Mediterráneo. As dietas ricas en cereais, en froitas, en vegetales, en legumes, en peixes, en aceite de oliva, pois descienden el riesgo de morbilidade, aumentan o estado de saúde e de bienestar. E que estemos perdendo a adherencia á dieta mediterránea e á dieta atlántica fai o aumento de obesidade, as comorbilidades e de outras patoloxías. E nós temos unha das máis altas longevidades do mundo. Antes alguén decía maiores de 60, non? E que mirade, maiores de 85 temos prácticamente un 5% en Galicia. Maiores de 90, maiores de 100 temos o 0,04%. Pero, sobre todo, temos unha alta longevidade con unha moi boa calidade de vida. Unha moi boa calidade de vida. Sin ninguna dúbida, os xenes teñen que ver. Pero teñen que ver todos os avances sanitarios, os avances sociais, a dieta, os estilos de vida saudables. Pero se os estilos de vida dos nosos nenos continúan como hasta ahora, por primeira vez, os nosos nenos van a vivir menos do que viveron os seus pais, sobre todo que os viveron os seus avós e desde todo con peor edad de vida. A maior inversión, e tócame a vena pediátrica, a maior inversión, coste-beneficio, a inversión nos primeiros 1000 días de vida. Eu diría antes, a inversión na muller en edad fértil e no home, porque a alimentación e a actividade física tamén influye na fecundidade e tamén influye na saúde dos nosos nenos. A alimentación da muller xestante, a alimentación no primeiro ano, que os nenos se alimenten con lactancia materna, a introducción da alimentación complementaria de acordo cas recomendacións pediátricas. A alimentación no segundo ano, que cando o neno se sente na mesa familiar, a mesa son a mesa galega, atlántica e saudable, que a educación nutricional debe estar na familia, debe estar na escola. O currículo escolar ten que ser incorporados patróns de vida saudables, pero non solamente que sepan os nenos que son as proteínas, o que lle damos en biología. Os nenos teñen que saber cociñar. Os nenos que teñen que saber ler un etiquetado, os nenos teñen que saber como van a preparar o menú de mañán e que teñen que cenar se comeron isto no comedor. Iso que teñen que aprender os nenos e compartilos cas súas familias. Moitas veces son as familias as que educan os nenos, pero non olvidedes que cada vez máis son os nenos os que educan a familia, os que forzan o comportamento dentro da familia. E como vamos a educar os nenos? Eu nunca me resisto a poñer isto. Pois cando os padres son moi autoritarios, mire, doutora, na miña casa solo se come todo fresco, solo aceite de oliva, volta e volta, non se ve a televisión. Os nenos ten moitísimo risco de convertirse en nenos con obesidade. Cando os pais son permisivos, pobre, doutora, é que tamén todos o comen, e que lle vou a dar? Pobre, os nenos teñen moito risco de convertirse en obesos. Cando os pais son neglixentes, mire, chego moi cansado, moi canso a casa, eu non estou para pelearme todos os días, teño moito que facer. Os nenos teñen maior risco de obesidade. Cando non temos risco? Cando se exerce autoridade responsable, que din que é respetar as opiniones ao inicio, pero manter os límites claros. Ora xa falo como nai, eu non sei como se fai eso. Como se respetan as opinións ao inicio, pero se mantén os límites claros? Solo coñezo unha mañeira, que é o exemplo. Se unha mesa teño o pan que teño que ter, o peixe que teño que ter, a verdura que teño que ter, o leite que teño que ter, e hoxe digo, bueno, pois mira, creo que non te gota moito, pero proba, toma un pouquiño. Xa está. Os 2 días teño que volver a ofertar.
porque a veces solamente probando 7 ou 8 veces acabamos aceptando os sabores. Bueno, o que é certo é que as recomendacións das sociedades científicas é que hai que tomar máis grao entero, que hai que consumir máis peixe, que hai que consumir máis vegetales, froitas, aceites de oliva, que hai que consumir máis lácteos, poñedelle unha X aos rebaixados en grasa, porque iso xa quedou antigo, xa se está revisando. Consumir carnes e embutidos magros, limitar as comidas rápidas ricas en grasa e azúcar, limitar as bebidas azucaradas, limitar a sal, consumir máis alimentos densos en nutrientes e menos densos en enerxía, aumentar a variedade dos alimentos consumidos, cocinar cocido, vapor, plancha, horno e menos fritura. Cal é a resposta a todo isto? Pois a dieta atlántica. Esta é a nosa pirámide. Come atlántico, que decía o conselleiro antes, e cumplindo esta pirámide con unha boa educación nutricional, con uns bons hábitos que fagan que os nosos nenos continúen cas tradicións dos seus avós, ponemos en valor o noso produto. Recollo o guante do conselleiro en canto a que decía a cantidad de estudios que temos que facer todavía dos produtos que teñen en ese laboratorio de Abegondo, non? En donde temos tanto que analizar porque, pois, seguramente ali podemos incluso atopar o componente funcional que justifique máis porque temos menos oxidación e porque os nosos avós teñen un estilo de vida e unha vida máis saudable. E nada, para despedirme, contarvos o servicio de pediatría. Arriba o hospital clínico, todo o grupo asistencial, e abaixo o noso grupo de nutrición pediátrica do Instituto de Investigacións Sanitarias de Santiago. Nada máis, moitísimas gracias. Voume rápido a probar o que estades comendo, que ten moi boa pinta. Non sei se teredes algunha pregunta ou... Non sei se temos un minuto para algunha pregunta ou xa non. Pois pedironme que presentara. Se non hai preguntas, agora vamos a ter a actuación de Camaño e Ameixeiras, non?
Moitas gracias. Como ben dixeron, somos Camoña Meixeiras. Acabamos de tocar unhas xotas de Florencio, que era un violinista cego, que é o máximo referente de violín tradicional galego. E vitedes aquí as imaxes dun videoclip, do videoclip deste tema, que, fala un pouco das nosas raíces, de que gracias a toda esa xente, como as aboas e os avós, que cultivaron a nosa música tradicional, pois hoxe brotan grupos como este, facendo toda esa música que sigue aí gracias a esa xente. E vamos a seguir con a Muiñeira. Música